liberdade que combate o seu desprezo, a independencia que algún día chegará. Na Galiza, a loita da clase traballadora é o alicerce da loita pola soberanía nacional. Cada folga, cada movilización, cada dereito defendido e cada convenio conquistado fortalecen a nosa autoorganización fronte á explotación capitalista e o españolismo do Estado que nos nega. A soberanía é condición imprescindível para que a clase traballadora galega poida exercer plenamente a súa capacidade de decisión, converter a súa forza en poder político e rachar coa dependencia o espolio dos nosos recursos e da riqueza social que xeramos. Mentres as principais decisións económicas, industriais, enerxéticas e laborais continúen adoptándose fora de Galiza, seguirán limitadas as posibilidades de garantir emprego digno, un marco galego de relacións laborais, servizos públicos fortes, igualdade efectiva, dereito á vivenda, normalización da lingua e un desenvolvemento autocentrado ao servizo da maioría social. Nun contexto de retroceso en dereitos, concentración da riqueza, recolonización, militarismo e auxe das forzas reaccionarias e antigalegas, compre reforzar a organización da clase traballadora como forza motriz dun proceso de soberanía para Galiza, que o poder sindical se amplíe a poder popular. Neste 25 de xullo, a CIGA fai un chamamento a toda a clase traballadora, sen distinción de orixe, a intensificar a mobilización desde un compromiso tanto patriótico como internacionalista, convencidos e convencidas de que a liberación nacional e social de Galiza forma parte do proceso de emancipación de todos os povos do mundo. Por iso alentamos as bases do sindicalismo nacionalista e o conxunto da clase traballadora a facer do Día da Patria unha xornada na que a reivindicación nacional e a social camiñen da man, participando activamente nas movilizacións, especialmente nas que o sábado 25 terán lugar en Compostela.